De prensa, bueno, hoxe o cometido desta rolda de prensa por parte do Grupo de Compostela Aberta pois é facer un balance tamén do turismo destes 2 últimos meses e, sobre todo, tamén trasladar bueno, unha reclamación, unha exigencia fronte ao triunfalismo dos grandes números. Existe, dende o noso punto de vista, nestes momentos tamén unha fonda preocupación por un modelo de turismo baseado na masificación que eu creo que estivo afectando tamén a Santiago de Compostela durante estes 2 últimos meses. É por eso que, dende o noso grupo municipal, imos pedir que o Goberno leve a cabo accións concretas para poñer en marcha, exixir accións concretas e que se poñan en marcha para que se garanta a sostenibilidade turística en Santiago de Compostela. Decimos isto porque en numerosas ocasións tamén falamos de que se conta con un plan de sostenibilidade turística que está dotado de 3 millóns de euros, do que aínda nada se sabe. Estamos xa a comenzos do mes de setembro, na etapa final do ano 2021, e nada se sabe das accións que estaban vinculadas a esta anualidade, non? A maiores, o Goberno de Bugallo gastou máis de 100.000 euros en estudos para falar do modelo de turismo post-Covid para a cidade, pero deses estudos tampouco nada se sabe das accións estratégicas concretas para levar á práctica. Bueno, un pouco facendo, como decíamos antes, un balance crítico e amosando a nosa preocupación pola situación vivida este verán na cidade, polo que entendemos é un modelo de turismo que sí ou sí trae consigo masificación, trae consigo un desbordamento, como pudimos ver durante estes 2 meses, que despois da parón da COVID, pois, dende o noso punto de vista, ven a sobrepasar os límites do que se chama tamén a sostenibilidade ambiental, a sostenibilidade turística, non? Como decía antes, exiximos que se adopten medidas, para que? Pois fundamentalmente para garantir algo importante e prioritario para nós, que é o benestar da veciñanza, para garantir a convivencia entre, digamos, un elemento importante para a cidade, porque é certo que Santiago non pode vivir sin o turismo, pero que eso sexa compatible coa convivencia, coa protección do noso patrimonio, e porque cada vez escoitamos máis voces críticas coas actuais políticas turísticas. Porque aínda sendo conscientes, non, como decía, da necesaria dinamización económica en tempos de pandemia, este modelo, o que vimos en Santiago estes 2 meses, pois non fixo máis que iniciar un proceso preocupante que pode degradar a propia cidade de Compostela. Pedímoslle ao Goberno de Bugallo que explique cales son os prazos que prevé para a posta en marcha de medidas concretas en favor da sostenibilidade turística. Medidas, nalgúns casos, que xa están contidas e esbozadas neses estudos que se pagaron máis de 100.000 euros para poder implementar e levar a cabo. Estudos que se pagaron con numerosos contratos menores e que aínda hoxe non sabemos nada. As xuntanzas que tivemos durante estas semanas, o Grupo de Compostela Aberta, con diferentes colectivos, con redes veciñais, asociativas, demostran que trala satisfacción inicial, non, pola recuperación da vida nas rúas, pola recuperación da actividade comercial e económica, esa recuperación en este aspecto que ten que ver coa política turística que se está levando a cabo, pois se está convertendo tamén nun importante malestar, porque hai un modelo que produciu, como decía antes, o desbordamento e a saturación de Santiago neste verán. E vou poñer algúns exemplos que todos e todas creo que de alguna maneira podemos ver como foi. Por unha banda, os colapsos de mobilidade en xullo e en agosto, os colapsos e o caos e a imaxe tan terceiromundista da propia liña 6 de autobús a Lavacolla, donde veciños e veciñas e xente que nos visita pois tiveron que sufrir as consecuencias dunha mala planificación.
Por outra banda, dende o punto de vista da mobilidade, os parkings estaban todos completos, había centos de vehículos circulando polo centro en busca de estacionamento. Había saturación nas rúas, había e houbo moitos problemas tamén de lixo e de recollida de lixo. Dende o noso punto de vista, esta imaxe, que tamén é unha imaxe negativa para Compostela, que é unha cidade patrimonio da humanidade, foi froito dunha escasa planificación. Isto foi, dende o noso punto de vista, unha maneira de entender o turismo que moitas veces está máis preocupado, só pensa nas cifras, só pensa en canto máis mellor, na masificación que se promove, nun modelo que tanto a Xunta de Galicia ou a Aveiro do Xacobeo como este propio goberno parece que están interesados en dar continuidade durante o vindeiro ano. Compostela Aberta reclama e vai reclamar medidas urxentes, porque, como dicía, o vivido este verán non vai, dende o noso punto de vista, pode ser o anticipo dunha situación que pode aínda ser moito máis complicada no ano 2022 se non se adoptan medidas urxentes. Este debate que nós creemos que é necesario, que hai que abrir un debate social, non é un debate aillado que se nos ocurra a nós en Compostela, un debate necesario sobre os posibles impactos negativos, senón que moitos destinos europeos tamén están nestes momentos levando a cabo esa reflexión. Pois tanto Barcelona, ou Venecia, ou Florencia, ou Ámsterdam, levan tamén tempo, xa antes deste verán, tratando de impulsar medidas que garantan un modelo máis sostible, non? Algúnas das medidas para garantir a sostenibilidade turística xa foron no seu día impulsadas, exploradas durante o mandato de Compostela Aberta. Como sabedes, fomos quen de liderar e de impulsar unha regulación das vivendas turísticas, fomos quen de levar a cabo tamén ferramentas en materia de turismo que permitisen a descentralización dos fluxos de visitantes e apostar tamén por a desestacionalización. A pregunta que trasladamos dende esta rolda de prensa a este goberno e ao alcalde é que está facendo o seu goberno para garantir a convivencia entre visitantes e veciñanza, que está facendo para garantir ou procurar unha sostenibilidade ambiental, que está facendo para garantir o noso patrimonio dunha cidade, patrimonio da humanidade, que este verán, pois, como decía antes, vimos moitas prazas, rúas, xeas de lixo, xente comendo e bebendo polas rúas de maneira, pois que excede, como decía antes, esa capacidade de convivencia e de sostenibilidade que debería ter a nosa cidade. E que está facendo cun plan de sostenibilidade turística no que se recibiron 3 millóns de euros, 1 millón de euros para cada anualidade, e cales son as accións que se impulsaron e se implementaron durante este ano. Como decía antes, e xa rematando, hai unha serie de estudos que costaron con recursos públicos máis de 100.000 euros a base de contratos menores. É bastante cuestionable que a día de hoxe a Administración leve a cabo ou destine recursos públicos para estudos que definen actuacións e que despois eso quede nun caixón, que nada se sepa e que non se saquen adiante mesmo medidas que supostamente van nesta dirección: sostenibilidade turística, defensa do patrimonio, mellora da calidade do destino, gobernanza de turismo. Teño escoitado en algunhas ocasións o propio concelleiro Sindo Guinarte falar da gobernanza de turismo. Cales son as medidas de gobernanza de turismo e de sostenibilidade que implementaron durante este tempo? Cal é, polo tanto, as medidas que se levaron a cabo este verán ante a situación que tivemos? Nos 2 últimos anos, nos entendemos que o que houbo fundamentalmente foi seguir unha especie de piloto que apostaba pola promoción do destino, mesmo incluso cando a mobilidade estaba pechada pola COVID, pero non se levou a cabo ningún tipo de acción para xestionar mellor os fluxos de visitantes, nin, como decía, para garantir a convivencia, a sostenibilidade ambiental e, por suposto, outro elemento moi importante, que é a calidade do emprego no sector turístico. Falamos de que estes días vemos a cidade, as rúas ateigadas de xente, as terrazas con moita xente. Creo que é moi importante que o traballo
vinculado ao sector turístico pois tamén sexa un traballo de calidade e que se garanta a calidade do emprego. En definitiva, esta rolda de prensa pois ten como objetivo adiantar que lle imos a exixir a este goberno, imos lle preguntar que adopte medidas urxentes ante este triunfalismo das cifras, dos datos. Nos amosamos preocupación e cremos que a prioridade dos veciños e veciñas dos barrios e dunha cidade patrimonio da humanidade ten que ser coidar a cidade, coidar os barrios e facer sostible un modelo turístico que non leve ao descontrol, á saturación ou desbordamento. E, basicamente, esas son as principais prioridades que vamos a ter ao longo destes meses dende Compostela Aberta. Volver a recuperar o sentido dun modelo responsable de sostenibilidade para Compostela, porque o noso balance é un balance crítico, é un balance dende o punto de vista, como decía, desa convivencia e sostenibilidade moi preocupante, porque entendemos que pode ser a punta do iceberg do que está por vir no ano 2022 e, polo tanto, a autocomplacencia coas cifras de canto máis mellor é non querer ver tantas voces críticas, tantos sectores que en este momento, independentemente de ver con vos ollos que a cidade volva a estar viva, pois lle preocupa como volve a ser a actividade deste turismo que este verao amosou unha cara ben masificada. E nada máis, non sei se tendes algunha pregunta, algunha cuestión en relación a isto. Xa que falamos un pouco dos barrios, outra sinal, non sei se é que toda esta xente ao final este salpicado non chegou salpicado ao resto de barrios, é dicir, a afluencia de turistas quedou unha bella, que opinan os barrios desto, que non chegue nada de toda esta... Bueno, claro que aquí depende dos barrios, me refiro aos barrios que tamén de alguna maneira están en este momento, algúns en obras, outros en procesos tamén de gran tracción de fluxos de peregrinos sin planificación e con todo levantado, pois, como sabedes destes meses, os propios veciños e veciñas da zona de Concheiros, mesmo da Rúa de San Pedro, pois amosan gran preocupación por falta de xestión, falta de vontade de coidar tamén os intereses do pequeno comercio e do benestar da veciñanza. Despois, é indudable que aquí non houbo aposta por descentralizar estes fluxos e que puderan, digamos, desconxestionar todo o que foi a zona da cidade monumental, mesmo as rúas máis colindantes coa catedral, que foron as que, sí ou sí, durante todo este tempo, mesmo agora en setembro, pois teñen máis presión turística, non? Entón, creo que isto lévase falando moito tempo, nos demos pasos, entendemos que importantes en materia de gobernanza, e isto hai que facelo cos barrios, hai que escoitar, hai que saber cales son as demandas, cales son os malestares, e buscar que o turismo teña un modelo, unha perspectiva de sostenibilidade, non de degradación para a cidade ou para o propio destino. Entón, hai barrios que, por suposto, están ao marxen deses fluxos porque todo, sí ou sí, acaba concentrado, presionando moito a zona cera. E Santiago, decímolo moitas veces, o atractivo inmenso cultural, natural e patrimonial que ten excede, por suposto, os atractivos, que son, por suposto, importantes e grandes da catedral, pero que Santiago ten un grande, digamos, atractivo cultural que debería estar moitísimo máis promovido e posto na propia axenda local. Entón, se segue nesta liña, digamos, crees que o desequilibrio para o 2022 vai incrementar, na convivencia que se poda dar entre veciños Estamos convencidos de que se non se adoptan medidas urxentes nestes momentos e de cara ao 2022, isto vai a ir medrando, e vai ir medrando porque van a seguir vindo moitas persoas, moitos visitantes, moitos turistas, pero hai que pensar tamén en ese equilibrio e nos dereitos e no benestar da veciñanza. Polo tanto, claro que estamos preocupados, creo que hai un debate social por facer e moitas medidas de xestión, porque estaban as rúas cheas de lixo, de botellas e de comida. Por que non se fixo nada, non se xestionou unha mobilidade que foi un desastre caótica, con centos, como decía antes, de
de coches circulando polo centro, os parkings todos completos, a liña 6 desbordada e caótica. Por que non se fixo nada? Por que se gastan recursos públicos nun plan de sostenibilidade e despois en estudos? Mañán probablemente saque o alcalde unha rolda de prensa solamente para falar das grandes cifras. Compostela Aberta di que fronte esas grandes cifras e a ese triunfalismo hai unha preocupación de fondo que nestes momentos na xente, nos veciños e veciñas e nos barrios está empezando a estar presente e pode ir cada vez en aumento. Hai que tomar medidas. A cidade necesita o turismo, pero o turismo ten que ser sostible coa vida, coa vitalidade dos barrios e coas necesidades da veciñanza. Por lo tanto, creo que non exageramos se decimos que este verán houve un gran desbordamento, unha gran saturación que levantou, bueno, pois esta segunda cara dun goberno que non fai nada, Creo que o turismo, pois, sen control, pois, trae consigo moitos efectos negativos para a cidade, para os barrios, para a veciñanza. Bueno, hai algunha cousiña máis, algunha pregunta? Pues moitas grazas.